falta de camioneiros en España xa é un problema estrutural para o sector do transporte. Fan falta máis de 30.000 condutores para cubrir a demanda. E a cifra non deixa de medrar, porque un tercio da plantilla ten hoxe máis de 55 anos. Os longos horarios, as dificultades para conciliar o traballo coa vida persoal ou o custo da formación son algúns dos obstáculos desta profesión que é clave para a economía. Son moitos días fora da casa, os sueldos son os que son, temos que vir diles, todo sube. Oye, é complicado. E a situación xa ameaza a cadea de suministro porque o 80% de todo o que se consome nalgún momento distribúese por estrada. O panorama é tan crítico que hai empresas que xa buscan alternativas. Temos camións parados e tuvemos que comprar furgóns fai 3 anos porque non hai persoas capacitadas con carné de camión. Ante este panorama, moitas empresas recorren á contratación de condutores estranxeiros para paliar a carencia de persoal que ameaza o sector. Un proceso que require da homologación dos permisos de conducir estranxeiros. Por iso, a DXT decidiu acelerar os trámites de canxe para que persoas con experiencia ao volante noutros países poidan traballar canto antes en España. E no 2025 xa se procesaron máis de 15.500 canxes de carné de camión e de autobús, a maioría de Perú, Marrocos e Colombia. Conseguirá esta medida aliviar a presión sobre o sector do transporte? Claro, e preguntámonos que trámites teñen que facer estas persoas que queren convalidar o seu permiso de conducción? Pois hai que telos en conta, Rocío, porque é tanto que se están a disparar esas convalidacións de carnés. Vimos escoitalo, son 2025 fixéronse máis de 15.500, un 12% máis co ano anterior, con países como Perú, Marrocos ou Colombia á cabeza. Pero como se fai este canxe, esta homologación? Agora é moito máis doado. O trámite é totalmente en liña, a través da web da DXT. Iso sí, hai condicións. O permiso debe estar en vigor, ter obtido este permiso antes de residir en España e existir convenio co país de orixe. Hai 33 países con convenio actualmente. Para carnés de camión e autobús, pois adoita facer falta unha proba. E atención, tamén é imprescindible o CAP, o certificado que acredita pois que estamos listos para poñernos o volante profesionalmente. Así que, se tes carné e ganas de conducir, hai oportunidade, verdade, Mandallo? O seu senso basea nesa necesidade de estabilidade. Pois sí, Bernardo, pois sí, moi bons días. Hai moita oportunidade e por eso estamos con Giselle, que é originaria do Brasil e que está a tramitar o seu carné de camión. Giselle, moi bons días. Buenos días. Como levas todo este trámite do carné? Empecé ahora porque mi documentación saiu todo, está lista ahora. Hace 5 meses que estou em Espanha. E solo agora que posso empezar por conta de la regularización. Claro, tiveches que esperar 5 meses para comezar os trámites e que che levou a tomar esta saída laboral? La oportunidad, una oportunidad distinta, sabes, de trabajo, la tranquilidad de conducir, que en Brasil no tenemos esta tranquilidad como temos em Europa, sabes, em Espanha. Notas moita diferencia entre o Brasil e España? Sí, sí, mucha. Aquí é mais tranquilo, mais despacio, sabes? As pessoas respeitam muito mais. Pois somos moi acolledores e moi tranquilos aquí en Galicia. Sí, pois Giselle, moitísimas gracias e moito ánimo co carné, de verdade. Gracias. Compañeiros, tamén estamos con José, que é profesor aquí nesta autoescola. José, contanos, porque vía DXT que estes trámites non paran de subir. Sin lugar a duda. A día de hoxe, máis da mitad das persoas que temos obtenendo tanto carné de camión como carné de autobús, son persoas estranxeiras que están regularizando aquí a súa situación e, neste caso, nos axudamos a conseguir ese trámite e, ademais, incorporámoslos ao mercado laboral. Contamos con bolsa de empleo, con contacto directo cas empresas daqui locales, principalmente, e hoxe en día xa non hai prejuicio absolutamente algún sobre estas persoas estranxeiras e integrámoslos a traballar directamente nas empresas. Así que todo aquel que quera vir a sacar o permiso de condución, ao 100% lle garantizamos que vai ter o seu puesto de traballo asignado. Pois, José, moitísimas gracias, compañeiros. Xa vedes que hai moito traballo a través destes trámites.